Acampada hoxe que empezamos aquí o Comité de Folga de Xustiza e máis que se van a sumar o resto das traballadoras e traballadores que irán chegando. Está acordada polo propio Comité por unanimidade, acordou esa semana pasada precisamente en resposta a ese levantamento, a esa espantada da Xunta e para que vexan que temos efectivamente vontade de diálogo, non? Entón, no momento que queiran, solo nos teñen que abrir a porta para poder retomar as negociacións no punto en que quedaron, a un punto que, vamos, que si efectivamente tivese vontade, se hubiera estado rematado esta semana pasada. Pois as diferencias esenciais, a verdade, é que apenas existen, digamos, non? Eu creo que non se chegou a un acordo por parte da Xunta por encabezonamento deles, porque agora mesmo estamos a falar dunha diferencia de 12 euros a repartir en 3 anos, vale? entre todos os corpos. Entón, non existe tal diferencia. Efectivamente, non sei o que queremos tamén neste acordo, unha cláusula de revisión que a propia Xunta ofrece, e queremos que esa cláusula de revisión evidentemente sexa unha garantía de futuro deste acordo, de que non haxe un conflito dentro de 4, 5 ou 6 anos por estes motivos. De nosa esperanza incluso era de que te lo solucionado xa antes de ter que montar o campamento, non? Entonces, eso para invitarlos a esa reflexión e mostrar que estamos aquí para entrar no momento que queiran, e xa digo, hai que darse conta que o conselleiro levaba un mes dicindo, non? Que pedía reflexión ás traballadoras da Xustiza e das organizacións sindicais. Esa reflexión fixémola, esa contraoferta, esa proposta definitiva que o Comité puxo encima da mesa é esa reflexión. Entón, agora só lle queda reflexionar a él, que pouco ten que reflexionar ante ese documento.